grupo branco van a ter a física e van a facer o experimento da bolsa e os lápices. ¡Comenzamos! Comenzamos collendo o sal e unha Coca-Cola. Para comenzar, temos que abrir a Coca-Cola e botarlle unha cullerada de sal. Agora David vai coller unha salsa de auga e vai crevar uns lápices. E agora imos con un momento de publicidade. Leite enteiro para os que fan exercicio. Leite semidesnatado para os que meten barriga nas fotos.